A sentenza do Tribunal Supremo sobre Ence sentou como un xerro de auga fría no Concello de Pontevedra. Pro alcalde nacionalista, o fallo supón un fracaso do Estado de Dereito. Poderoso caballero es don dinero e esta sentencia para nós foi unha gran sorpresa. Esta sentencia significa cargarse literalmente a lei de costas e a protección e recuperación do litoral de Pontevedra. Es un fracaso del Estado de Derecho. Segundo Fernández Lores, esta sentenza non supón un cambio no seu posicionamento. Advertiu que continuará coa loita contra a pasteira. Nunca deixarei de loitar por todas as vías posibles para haber cumprido o soño que teñen a grandísima maioría, a inmensa maioría dos pontevedreses e pontevedresas, de ver a ría sen Ence. Para os seus socios de goberno, o que procede agora é acatar o fallo. O voceiro do PSOE, Iván Puentes, cree que o seguinte paso é reclamar á empresa que invista na factoría e no municipio e sinala a importancia de avanzar na rexeneración da ría. O que nos tocará desde o Concello pois é acompasar e facer compatible esta ubicación de Ence en Lourizán con necesario saneamento e rexeneración da ría de Pontevedra. Pola súa banda, dende o Partido Popular celebranse en reservas a sentenza do Tribunal Supremo. Para Rafa Domínguez xa non hai dúbidas de que a empresa e a concesión son legais e reclama a Fernández Lores que frea a súa batalla contra Ence. Pido ya que el acoso de Lores a las familias y a los empleos termine de una vez. Pido que ese BNG caduco de autopistas non deje de acosar a cientos y cientos de familias utilizando además de forma indecente los recursos públicos. Xa fora do eido político, dende a Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra cualifican de irregular o fallo do Tribunal Supremo. O seu presidente recordaba que das 8 fábricas de celulosa que hai no Estado, só a de Ence en Lourizán está en dominio público marítimo terrestre. Non se trata de si hai 125.000 traballadores directos e 500.000 indirectos, ni siquiera si cumple ou non cumple a legislación ambiental. Non a cumple, non? Pero non se está a dilucidar eso. Se está a dilucidar única e exclusivamente si Ence, coa lei na man, pode permanecer en dominio público marítimo terrestre. O artigo 32 da Lei de Costas é clarísimo. Eso temos moi claro, a loita continúa. Nesta mesma liña se pronuncia Greenpeace. Para o ONG, a presenza da factoría en Lourizán non está xustificada e aseguran que a decisión permitirá que Ence continúe danando a ría de Pontevedra.